En Lestedo, no concello de Boqueixón, na Coruña, son uns especialistas en facer filloas e en que queden o punto. Tanto é así que a festa deste 12 Salgado típico é unha festa que é de interese turístico nacional. E ata Lestedo mandamos a Andrea Otera. Hola, Andrea. Ola, sí, que tal? Estamos aquí nesta 43 edición da Festa da Filloa de Lestedo. Hoxe o tempo acompaña, unha edición moi exitosa porque tamén, como dicimos, hai moito traballo detrás e nos estamos con Xosé Manuel Lobato, que é voceiro da Asociación Cultural da Filloa. Que tal, Lobato? Grazas por atendernos. Vaya éxito de día, non? Impresionante, é dicir, a filloa sempre trae sol, de feito xa semella un sol. Estamos absolutamente abraiados polos días que, bueno, que nos saíron tanto onte co fol como hoxe co día auténtico da filloa. Vemos aquí estes traballadores que dende primeirísima hora da mañá están aquí traballando e sacando miles de filloas, non? Sí, efectivamente, é dicir, porque a programación da filloa é unha especie de nomenario coroado hoxe polo gran día. Hoxe é o día culme. Pero esta xente leva traballando desde o venres pasado e todos os días, é dicir, bueno, pois con turnos, aquí movemos sobre 300 persoas, veciños del Lestedo, que traballan, e ademais traballan, é dicir, de maneira pracenteira, porque se sinten identificados ca festa, eles e os seus devanceiros foron quen realmente fundaron a festa, quen a crearon, e agora, pois, os que vimos detrás, pois, temos que seguir con ela. Estámola transmitindo, de feito, na nosa programación temos a festa da filloíña, que é para os nenos, é dicir, eles son os que fan todo, fan música, na festa da filloíña, fan os seus atranques, fan o pregón, fan todo. É dicir, que estamos preparando as novas xeracións para que isto, pois, siga. É dicir, agora mesmo somos unha festa de interés turístico nacional, pero aquí sempre aspiramos a máis. É dicir, co pico sacro, oye, pois podemos chegar a calquer sitio. Sí, ibache tamén comentar, os que non estén aquí a esta hora ainda teñen tempo pola tarde de vir, comer filloa e escoitar música tamén, estar na festa. Por suposto, aquí a música non para, é dicir, aquí agora, bueno, están co pregón, cos atranques dos xenerais, que é algo maravilloso, é moi visual, é dicir, despois dun desfile impresionante, onde participan máis ou menos 50 xenerais, e bueno, pois, toda a tarde aquí convidamos a todos os telespectadores que veñan, que nos visiten, é xente agarimosa, xente que sempre recibe cos brazos abertos, entón non esquecerse que a festa en Lestedo aínda sigue. Venga, aquí os agardamos. Pois xa escoitastedes, estades ainda a tempo de vir esta tarde. As filloeiras non paran de fumear en Lestedo no día grande da súa festa. Desde as 8 da mañá levan preparando unhas 2000 filloas por hora. Estamos aquí a tope, nada, un unta, outro bota, damos a volta e sacamos para que todos comades o mellor posible. Cunha máquina a presión e nada, para sacar filloas a máximas que damos sacado para que salgan frescas e poder venderlas. Prepáranas para todos os gustos, doces, salgadas, recheas e tamén á pedra. Máis riquísimas. As mellores, como que vou dicir o que vivimos aquí. Ricas. Está moi boa. Sí. Cantas comiches xa? Moitas. Eu proveinas, claro, xa as provei. E mirás que levo. Eu é o primeiro ano que vim, está moi ben isto. Eso porque as pagamos, que se foran gratis comíamos moitas máis. Eu creo que as dos están boas, o que pasa que as da pedra saben como máis tradicional, máis estar no pobo, e as outras saben máis como a cidade, parar nun posto a compralas. En Lestedo levan 43 anos organizando esta festa declarada de interese turístico nacional. A celebración convertiuse en todo un emblema da parroquia. Xa ves, a xente, todo o mundo colaborando, tanto maiores como pequenos, e, bueno, é un placer. Bueno, isto de... O da filloa xa é un sentimento. A ver, levamos 43 anos. Ao ser declarada como interés turístico nacional, acude moita máis xente, hai máis publicidade, hai máis traballo, hai que botar aquí 15 días traballando e preparando todo, e nada, igual que sempre. Durante toda a xornada, as filloas poderán degustarse no campo da feira de Lestedo e pola noite seguirá a festa. E a noite, charanga, grupo e Orquesta París. Moi ben, pois a ver, anima a xente que veña. Animarvos a todos que participedes, que viñades a esta festa de Lestedo. Descobride a filloa de Lestedo. Moitas gracias.